Por todos, a formación encabezada por Asunción Torres faise eco de presuntas anomalías denunciadas por varios participantes nas probas de selección de persoal no Concello de Porto do Son. Refírense concretamente ao proceso para a contratación dun tractorista e 4 auxiliares da Policía Local. Os aspirantes poñen en dúbida a legalidade do proceso debido á duplicidade de preguntas nos exames escritos e á composición do tribunal, con persoal que non consideran cualificado para avaliar a capacidade dos examinados. Denuncian tamén a falla de transparencia nas probas prácticas e os criterios de selección onde apenas ten peso a experiencia laboral. Ante estas queixas formuladas por algúns dos aspirantes, a voceira de Por Todos insta ao alcalde a dar explicacións sobre a legalidade dos procesos de contratación. Neste sentido, Luís Soujo considera que entrar neste debate é unha falla de respeto ao persoal encargado de realizar o proceso e velar polo seu correcto cumprimento. Lembra que o tribunal está composto por funcionarios, tal e como obriga a lei, perfectamente capacitados para desenvolver este traballo, e convida a Asunción Torres a denunciar se constata a existencia de anomalías.